Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Que tal? Como están? Sexta benvidos unha semana máis a este Verán Verán, o seu magazín semanal realizado e producido polo canal Rías Baixas, que hoxe toma como escenario este paseo de Silgar onde nos atopamos, e tamén estaremos no Porto Deportivo deste Concello de Sanxenxo. Dende aquí falaremos de numerosos asuntos, entre eles de política. Estará conosco o voceiro e líder de Marea Galicia, Luís Villares. Falaremos tamén de literatura con Fina Casal de Rei e falaremos de accesibilidade co presidente de Amizade, tamén membro da directiva de Cogami, Paulo Fontán. Todo isto na compañía das mellores reportaxes e as máis festeiras tamén realizadas por esta casa, polo canal Rías Baixas, e as que nos chegan dende Localio Vigo, dende Televisión de Ferrol, dende Televinte Chantada e dende Telemiño. Con todos estes contidos, o único que teñen que facer é tomar asento e, antes de nada, tomar boa nota tamén do noso Facebook, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, tomen asento porque xa comezamos. E abrimos este Verán Verán dende este Concello de Sanxenxo, dende este paseo de Silgar, falando das súas festas, xa que estamos inmersos nas súas festas patronais. E o noso compañeiro Jacobo Conde non se quixo perder un día moi especial dentro desta festividade, como é o Día da Sardiñada e o Día do Turista. Unha cita da que nos trae boa conta na seguinte reportaxe. Ola Silvana, durante este fin de semana Sanxenxo acolle a súa gran sardiñada popular e celebra tamén o Día do Turista. Ambas as dúas actividades culturais están enmarcadas dentro do programa cultural de Santa Rosalía, festas aquí no Concello de Sanxenxo. Por dar un dato, nesta sardiñada vanse a despachar cerca de 500 kilos do produto estrela, de sardiña. Eu encárgome de poñer as areillas recién saladiñas e frescas na parrilla para leválas coa asadeira, para que se asen. Porque veñen fresquiñas, non? De Portonovo, dixeron. Fresquiñas, de Portonovo. E veñen saladiñas, polo que vexo. Saladiñas e listas para asar e servir. A sardiña ten que pingar no pan. Ten que pingar, que o aceite este ben aí no pan, que se colla, que se absorba, a grasiña. Sí. E eso ten un sabor que... Inconfundible. Inconfundible. Galego. Esto non hai Deus que o pague. Aquí collen o viño. O viño. Ou auga, se lles apetece. Porque hai que regalo o corpo, non é Hombre, importante. claro, é que as sardiñas así a seco non. No. A seco non. Aunque mollo o pan, necesita algo máis. Comida que Esto é entrante. Esto é o entrante. Pero despois te pos a cola outra vez. Sí. Ala, a outra vez. Muy boa, buenísima, Sí. me encanta. Estalle gustando? Tamén cantando, sí. Ten todas as mans pringadas, ten o pan pringado. Asquerosa, mira, ahora vou a lavar máis mans. Pero é como se comen, Claro, é tanto, mira o pan. Están fresquiñas, podemos decir que son fresquiñas. Hombre, fresquísimas, buenísimas. Esto non o encontras en ningún sitio, Solo Galicia, Estaba buenísima. Estaba boa, non? Sí. Estaba divina. Estaba ben asadiña. E siendo gratis máis. Isto é unha tradición moi antigua e do que se trata é, pois eso, de poñer en valor a xentes que nos dan de comer todo o ano, non? Que son os turistas, ni máis ni menos. Nos convertimos na terceira cidade de Galicia en verano por número de habitantes, despois de Coruña e de Vigo. Nos convertimos na cuarta cidade a nivel nacional que máis crece o seu censo de habitantes no verano, despois de Denia, Calpe, co cual, bueno, pois o turismo é o noso motor económico e por eso volvemos a repetir que, bueno, pois agasallar os turistas que nos acompañan durante anos, durante
moitísimos anos tradicionalmente pois con esta festa para eles, por suposto. Isto é unha festa total. Buena festa, Sí? De onde veñen vostedes? De Zaragoza, De Zaragoza. Calatayud, pero provincia de Zaragoza. De vacacións aquí en Sanxenxo. De vacaciones a visitar, esto es muy bonito todo. Veníamos con un grupo hace 10 años, de 50 personas, y nos hemos aprendido el truco y ahora venimos solos. E claro, agora unha vez enamorados xa de Sanxenxo. Nos tratan bien en Galicia. Sí, non? Há 20 anos que vimos para cá. Fai 20 anos que ven. Sí. E que o que lle atrapa de Sanxenxo? Que o que máis lle gusta? Todo, é tudo moi bueno. Todo, la comida, el tiempazo, que la gente dice que hace malo, pero llevamos un mes magnífico. Y bueno, y la calidad sobre todo de vida que tenemos, las excursiones, el poder ir a la playa, pero también visitar otros sitios. Con sardiñas e con pan e festas seguido. E con mercado tamén vexo. Tamén, un mercado de artesanía, pois temos varios postos de varias cousiñas. E aquí estamos, todos os anos. Pois Silvana, nós aquí pechamos a reportaxe para o verán e como puidemos comprobar, éxito total de público nesta gran sardiñada onde se despacharon eses 500 kilos de sardiña. Agora nos toca a nós probar ese produto estrela. Pois con ese éxito desa gran sardiñada quedamos. Moitísimas grazas a Jacobo Conde por esta reportaxe e agardo que che prestase tanto a ti como ao teu compañeiro cámara esas sardiñas. Nos abrimos o noso tempo de entrevistas neste verán, facémolo dende esta praza dos barcos, neste complexo deportivo, en este porto deportivo de Sanxenxo. Falamos de política cun político concretamente co voceiro e líder de Marea Galicia. Luis Villares, moi boa tarde. Que tal? Boas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco e a pregunta primeira é obvia, como está marchando o verán, contanos. O verán, delicioso. A verdade é que un gusto poder volver a aproveitar así a tarde en Sanxenxo con todos vos moi ben. As vacacións casi esquecidas, pero bueno, moi ben. Bueno, e xa que estamos falando do verán, das mareas, contanos un poquinho como está o ambiente en Marea. Temos mareas vivas, marea alta, marea baixa, marea tranquila, como está o ambiente? Pois o ambiente está de mareas vivas. Estamos a piques de enfrentar un ano electoral intenso, porque son as eleccións municipais. Unha parte moi importante da nosa historia como espacio político ven das mareas municipalistas, non? Por lo tanto, é un momento de ilusión, un momento de esperanza, de presumir do xa feito, de lanzar ideas novas para o curso que ven. Por lo tanto, mareas vivas completamente. Bueno, para todos aqueles que nos están vendo, como saberás, tanto en todas as provincias temos de algún xeito repercusión. Como describirías, por así decirlo, a esencia dun grupo ou dun partido como é Marea? Bueno, a esencia é a diversidade e xente que se pon de acordo naquilo que a xente lle importa, non? Resumirío desa maneira, somos o resultado dunha confluencia de xentes ben diversas, pero como somos todos na nosa casa, eu creo que non hai unha familia na que todos os membros señan iguais, non? E, sin embargo, todos constitúen unha unidade que se leva ben, que non deixa ninguén que quede atrás, que procura que todo o mundo salga adiante, e esa gran familia diversa e unida de Marea. Dentro desa diversidade é difícil entenderse, a veces custa, a veces non, é necesario chamar moitas veces o diálogo? Bueno, ir incorporando xente á familia non sempre é fácil, non? Entre outras cousas, porque, bueno, vimos de espacios diferentes, de culturas políticas diferentes, pero temos elementos en común, non? E eses elementos en común, que son moitas veces os que escoitamos como cidadáns, os nosos conveciños, son aqueles que nos pon de acordo. Nos, eu sempre digo, non? Somos como xardineros e xardineiras que cultivamos os puntos en común e que deixamos aparcadas as diferencias, que é o que lle interesa a xente. Falamos dese inicio do curso político, prácticamente xa inmersos. Cales serán as prioridades, cales serán, por así dicilo, os eixos fundamentais nos que se vai a basear en Marea de cara a este curso? Importante, tendo en conta que temos aí a volta da esquina eleccións europeas e eleccións municipais. Pois mire, para nós hai unha prioridade esencial, non? E é acabar a precariedade laboral. Desde o 14 se crea un emprego que cada vez ten menos dereitos, a xente lle costa moito chegar a fin de mes, a pesar de que teña oportunidade de traballar, e nos pensamos que iso é moi injusto, non? Botar todo o día traballando e despois o día 20 xa non dar feito as contas é un problema, non? Hai moita xente moza, ademais, que non encontra oportunidades aquí en Galicia, ten que marchar fora, e nos queremos, claro, que esa xente poda volver e que teña oportunidades aquí. Por lo tanto, primeiro eixo, acabar con esa precariedade. Segundo, sanidade, servicios sociais. Nos pensamos que
Non pode ser que hoxe en todo o Brao, en toda Galicia, falten pediatras, que é do máis esencial, que aquí no propio Sanés falten servicios básicos dentro do PAC, que falten prazas de médicos, de sanitarios e sanitarias que non se cumplen, que falten ambulancias medicalizadas. Eso todo non pode suceder. Vimos a comezos do mes de agosto como na Estrada houve un señor que foi a urxencias por unha doenza e morreu á espera de médico. Non había médico en urxencias. Isto para nós non pode volver a repetirse, non? E despois o terceiro eixo para nós é o eixo da igualdade, non? Nós pensamos que mulleres e homes temos que, por fin dunha vez, ser iguais, os homes temos que seguir renunciando a privilexios para que as mulleres teñades as mesmas oportunidades no mundo. 29% de brecha salarial, eso non é admisible, non? Eses van a ser os eixos esenciais. Falamos deses eixos, falamos tamén desas eleccións municipais, papel de Podemos, que papel será o papel de Podemos dentro da Marea? Bueno, en Galicia Podemos está integrado dentro do traballo de Marea e iso sería o que nos gustaría que seguise pasando. Nos espacios municipais, na súa inmensa maioría, se traballa coordinadamente, se traballa con gran fraternidade e a nos o que nos gustaría é que en todos os concellos de Galicia podamos presentar candidaturas onde en cada sitio, chamándose como decida cada espacio municipal, pero que esteamos todos e todas xuntas. Eu creo que a día de hoxe non hai ninguna sola diferencia, ningún solo matiz que xustifique que tuviésemos que ir cada un polo seu lado. Tes claro que van a ir xuntos ou todavía non o temos o 100% decidido? Eu teño claro que eso vai ser así. Tes claro que eso vai ser así. Falamos da situación de Galicia. Eu quería preguntarlle a Luís Villares como político, como cidadán tamén dunha terra como é a nosa, que o que máis te preocupa a día de hoxe da situación como vemos na nosa terra? Bueno, a mí preocúpame esa falta de oportunidades, non? E eu digo como persoa que ten un irmão emigrado, non? Pois porque non tuvo oportunidades laborais aquí, as tuvo que ir a buscar a Escocia, non? E como irmão tamén dunha muller que é autónoma e que sabe que sendo autónomo chegar a fin de mes é unha odisea. Eu creo que é o primeiro desafío que temos, non? Ter oportunidades para que a xente poda vivir, e eu digo tamén eso, casi como experiencia incluso personal, de poder chegar con folgura a fin de mes, non? Que é algo que nos sigue faltando sin dúbida. Para coñecer un poquinho máis a Luís Villares, eu quería preguntarlle como é un día a día na vida de Luís Villares ou como vai a ser ou vai a estar marcada a súa axenda de cara aos vindeiros meses. Imagino que será un non parar, non? Tendo en conta eses comicios aí a volta da esquina para finais de maio, principios de xuño. Pois mira, un non parar, efectivamente, porque aparte nós somos un espacio moi apegado ao territorio, presumimos moito das mareas municipalistas, do grande traballo que fan, de como os espacios municipais foron quen con moi poucos medios de facer moito, onde tiveron oportunidade de gobernar, e esa construción dese espacio participado polo municipal fai que esteamos todos movéndonos de un para outro. Eu particularmente estou todo o día de aquí para lá, pues, buscando acompañar tanto as mareas como a xente que está nos conflitos, que non se resigna, que loita, e entón eso levache a estar andando todo o día ao país, non? É moi ilusionante e aparte aprendes moito, porque a xente ten todo que ensinarte. A veces pensas que tes todo aprendido e non, sempre chegas a cada sitio, sempre a xente está dicindo, oye, hai que ir por aí, oye, Villas, non te olvides desto, non te olvides do outro, e entón vas aprendendo en cada viaxe que fas. Como xuiz, Villares, que foi o que che levou a dar este paso á política, que foi o que che moveu a Marea, quizáis? A Marea, desde logo, foi o que puxos a punto de caramelo, non? Cando eres xuiz, claro, tes que poñer sentencias despois de escoitar a xente, non? Cando ven o xulgado cos seus problemas. Durante a década pasada, e ante un derrumbe, non, do Estado social, onde a xente casi parecía que non podía confiar nas institucións, nos seus gobernos, viñan os xulgados pedindo que os ampararan, non? Era como aquela lámina de Castrao que decía, non me fan xustiza, señor, non? E viñan a pedir xustiza, non? Viñan moitas veces a decir, oye, que me van a botar da casa inxustamente, que me están denegando as prestacións sociais inxustamente. Eso vivino eu no xulgado onde estaba no contencioso en Lugo, non? E entonces, claro, dices tú, pues hai que poñer sentencias que señan xustas, pero había veces que non se podían poñer sentencias mellores porque a lei era o que fallaba. E entón, claro, ao xuiz ou a xuiza que teñan quedanzas políticas o que ten que facer é deixar a toga e meterse, pues neste caso, mergullarse ben na auga e mollarse polos demais. Mollámonos na auga. Esta etapa de política ten data de caducidade ou de momento non? Sí, eu sempre dixen que isto era unha etapa na miña vida. Eu teño un ámbito profesional de onde veño, onde estaba comprometido cos dereitos fundamentais e onde me gustaría seguir comprometido despois desta etapa que eu sempre cifrei como transitoria, non? Agora teño un compromiso electoral, gustaríame, se teño o respaldo, de seguir durante un tempo. Se temos oportunidade de goberno, ademais, os novos estatutos nos limitan a 8 anos, co cal xa sabe que isto ten unha caducidade máxima de 10 anos vista. Como político, como xuiz, que o que lle parece máis
máis injusto a día de hoxe políticamente falando? Bueno, pareceme moi injusto, sobre todo cando se atende a xente que perdeu o básico. E, por exemplo, cando foi a explosión de páramos en Tui, pareceume moi injusto que o goberno da Xunta limitase o valor da reconstrucción das casas a un 70%, a un 75%. Por que a xente ten que poñer do seu peto ese outro 25% cando non foron responsables da explosión? Eu iso non o entendo. Non o entendo, e me dá igual que na Xunta estea Feijóo e que en Madrid estea Pedro Sánchez. Non o entendo. Como tampouco me parece xusto, e me parece terrible que pase neste momento, que habendo médicos e médicas en paro e personal sanitario en paro, pois que non haxa médicos para atender os hospitais, e que despois che unha persoa ao PAC, como pasou na Estrada a principios de agosto, e isto é moi serio, e non haxe un médico para atendelo, un equipo médico. Nós pensamos, eu creo que eso non pode suceder, non? Vivimos nun estado moderno con recursos suficientes para atender as necesidades básicas. A min eso revólveme as tripas, así de claro. Bueno, pois imos a que as tripas volvan ao seu cacimos con unha serie de preguntas curtas para Luís Villares, para coñecer un poquinho máis, pois o seu outro perfil, o seu lado máis persoal. O primeiro que fai pola mañá cando se levanta Luís Villares, que é? Bueno, primeísimo de todo, leo o clip de prensa, logo salto da cama, poño a radio e fago algo de gimnasia e a partir de aí xa almorzo, xa o Parlamento, o collo coche e onde tiña que moverme. O seu hobby ou hobbies que practicas ou podes practicar no teu tempo libre a día de hoxe? Bueno, a mí gustaba moito a música, eu teñome por gaiteiro sempre que teño ocasión, cando hai foliado, sobre todo no verán, foi a mellor época para gozar dese hobby, entonces nada, sempre que teño oportunidade vou cos amigos e botamos unhas pezas e pasamos sobre todo a noite, porque isto suele ser máis ben cando cae o sol. A tardiña, non? Sí, unhas boas festas. Unha película que te gusta especialmente? Unha película? Unha película? Ahora, desde logo, aquí con esta ría, Os luns ao sol, a mí pareceme un peliculón. Tosar un actorazo, tamén como Bardem, pero Tosar pareceme, calquera película de Tosar sería espectacular. Un libro que te marcas especialmente? Na miña adolescencia, O nome da rosa, de Humberto Eco. É unha aventura aí nun mosteiro medieval, pero que encerra moitos entresijos e que me sorprendeu. Esa, a crónica dunha morte anunciada de García Márquez, tamén foi un libro que me sorprendeu e que me deixou, bueno, extasiado. Un grupo de música e unha canción? Bueno, unha canción, para min, a de Tempestades de Sal, de SES, ou a de Non son fada, de SES, me parecen impresionantes. E un grupo sentí moito este ano cando morreu a cantante de Cranberries, porque foi o meu grupo tamén da mocidade, e entón os teño ali, a discografía completa. Político de referencia, un dentro do teu partido, do teu ámbito, e outro de fora do teu partido? Bueno, dentro do meu partido, dentro do meu ámbito, Beiras, sin dúbida ninguna, é un referente ético, moral, político, creo que o seguirá sendo eso, durante moitísimos anos vai ser unha figura imprescindible polo que fixo e polo que segue facendo. E despois de fora do meu ámbito, bueno, como Manuela Carmena, que é unha política contemporánea, tamén é do noso espacio político, non a direi, pero perfiles de xente que estuvo toda a vida como activista e que agora se meteu a política, como o caso de Carmena, parecenme esenciais. E se te queres ir máis lonxe, como activistas... Un poquinho, porque Carmena está un poquinho na casa, non? Sí, casi na casa, sí, é barrer moito para a casa. Pero activistas de dereitos fundamentais, Benazir Bhutto, unha activista pakistaní asesinada en 2007, pareceme unha das imprescindibles, unha biografía apasionante, un coraxe político, bueno, que lle costou a vida. Un desexo, xa para rematar? Un desexo? Mira, parece casi carta aos Reis Magos, pero creo que é posible, non? Que non morrese ninguna persoa máis no Mediterráneo, eu creo que eso sería posible e que estaría de mao dos nosos gobernos, do goberno español e dos gobernos europeos facelo. Creo que é algo que sería asequible e que nos poría no sitio onde queremos estar, a nivel de democracia, a nivel de dereitos humanos e que nos permitiría disfrutar da vida que temos de outra maneira. Con ese desexo que damos e con ese desexo imos a brindar un dos nosos patrocinadores con Martín Codas. Antes deste brindis damos de paso ao noso compañeiro de Telemiño, a Hugo Gallego, que tamén nos vai falar de viño Ribeiro, da Festa do Viño, e Leiro. Quedamos coa súa reportaxe e agora sí, brindamos con Luis Villares. Un auténtico placer. Un placer compartida. Es oro, solo de Bari. Es oro de Bari. Es oro, solo de Bari. Silvana, boas, amigos de Verán Verán, encontrome en Leiro, estáse celebrando o desfile de carrozas e charangas. As carrozas representan unha exaltación das labores agrícolas e de adega do bo viño do Ribeiro. Acompáñenme porque seguramente o van a pasar fenomenal, vamos.
Xa se pode beber? De momento non, porque ainda está fervendo, non se pode beber. A probar, a ver que pasa. Bueno, blanco, tinto, é unha mistura, non? Mira, pero está dulce aínda, porque está para fermentar. Ainda non fermenta, está fermentado. É o primeiro viño que se fai para despois facer a vendimia. Mira, cantos litros levandes nesta pipa? Esta pipa leva 750 litros. Carai, ainda nos podemos emborrachar ben, non? Que representades, a ver, a vosa carroza? A venta do viño. A venta do viño, vandes a vender moito? A ver esta muller, porque como se me porta. Porque o ano pasado non me cundiu nada, A ver, aquí quero un... Ven para aquí. Queres un mollo de viño? Quero, a ver, quero probar al menos. Cheira a carne a touciño. Quente, entonces non vai dicir o que é o viño. O viño é bo, pero así quente non é bo, Hola, bos días. Que tal, bos días? Bos días. Ai, cónteme. Estou facendo caldo, porque vamos a andar na vendima, estou facendo caldiño. Ai, o caldiño galego. Caldiño galego, teño que non se me pode apagar o lume. Claro. Por iso non a podo atender moito. Moi ben, vale, por deixa que siga co seu caldo galego. Bos días. Esta é a taberna, non? Podrei... Vin polo vento, vin polo aire. La. Non me queríades dar de comer ou que? Si, o que pasa é que temos que espabilar, que temos que seguir vindimando. Isto é unha cousa así. Tremendo. Ai, que cocido que pinta ten. Un cocido ten que ser unha cousa de forza para a xente que traballa. Traballanche ben estes vendimadores? Bueno, non me podo queixar moito, logo xa che direi. Pero vos que son de las chicas de oro de Iki de Leiro ou que sodes? De la Coral. As viudas. Ai, as viudas alegres. As alegres. Tenemos parella, estamos soliños. Pois con tanto vendimador que hai por aquí, hoxe seguro que non acaban de solas. No tienen miedo, no tienen miedo. Every time I read your message, I wish it wasn't one of your exes. No, I'm the fool. Aí vai, bos días. Ai, que pasou? O ano pasado xiou, este ano mil deu, está todo larvado, non hai uvas, é unha pena. Ai, Dios mío, é que vas a beber durante todo o ano. Que vas a beber durante todo o ano se non hai viño. Miraremos a ver se pode aproveitar un pouquiño. Veña, bueno, Consolo, te mellor. Que estades facendo este home? Pois aquí, nos en Lamas, temos un spa que ao acabar a vendima, pois os vendimadores tratámolos ben. Aquí temos un baño relajante con viño. Que bo. Traballar. E como vimos cansados de traballar, temos que relajar, que a viña é moi dura. Que unha boa moza que che dá unhas masaxes. Masaxes con uvas. Podemos subir aí arriba, que suba a noso cámara para ver. Vos subes, sí. Pois aquí estamos, pois tratando os nosos veciños que despois da vendima necesitan relaxarse. Claro, levan unha dor de soá. Un traballo enorme. Entonces os pobres aquí estamos dándolle un masaje cas uvas recién vendimiadas. E despois co viño que temos feito durante o ano. Claro. Dámoslle un bo baño relaxante, caica ducha. Onde sodes? De arriba, de Lamas. Bueno, despido a reportaxe aquí cos de Lamas Spa, esta viñoterapia que sempre presenta tamén non só que entre, sino tamén por fora. Enhoraboa, pasadeo ben, vale. Chao. Pois con ese relaxante baño e masaxe de viño que damos moitísimas grazas ao noso compañeiro Paco Gallego de Telemiño por esta reportaxe. Nos nestes intres, neste verán, imos a tomar uns minutos de descanso, non sen antes presentarlles o noso grupo da semana, sobre todo ella, con eles estivo o noso compañeiro Jacobo Conde dende o Mirador de Caneliñas. Quedan coa súa música e axiña estamos de volta con moitos máis contidos aquí neste verán. Que tal, Silvana? Pois aquí estamos unha semana máis instalados no set musical do verán para disfrutar da mellor música e desta volta acompáñanos o Grupo Pontevedrés, sobre todo ella. Sara, que tal? Moi boas. Moi boas, como que tal? estamos? Moi ben. Preparados aquí, xa listos, ao sol, sí. E para facernos disfrutar a todos nós de música composta por vos, non é así? Sí, desta volta sí. Outras veces tocamos tamén versións de temas pop e rock, pero desta volta trouxemos todo temas propios da nosa autoría. E que tipo de música interpretades vos, Sara? Pois, esta en concreto, pois pop rock, animada,
Algúns dirán que é tamén comercial, pero bueno, se comercial é iso, pois sí, un poquinho fácil, melodías pegadizas. Que a xente disfrute, que a xente baile, que a xente cante. Sí, gusta un poquinho variar tamén. Non estamos sempre no mesmo espazo musical. Sobre todo ella. De onde sale a idea de crear ese grupo? Dese nome ou dese... O nome e o grupo tamén. O nome, bueno, en principio comezamos Jaime e eu. Eu pasei bastantes anos fora do mundo da farándula e do escenario. Logo, ao voltar, pois Jaime ofreceuse moi amablemente a tocar comigo. Comezamos a tocar en acústico. Surdiu da súa chamarnos sobre todo ella un pouco porque el quería estar nun segundo plano, pero non é así. Agora sempre quere estar diante de todo, levar o protagonismo e a voz cantante. Entón, creo que xa é hora de ir cambiando o nome. Sobre todo el, quizáis. E por último, cantos anos levades, Sara? Levamos xa, bueno, por separado todos levamos toda a vida na música, todos con outras formacións, pero xuntos 6 anos, pode ser? 6 anos. Pois estamos xa desexando escoitar a este grupo pontevedrés, sobre todo ella, Sara, o escenario voso. Graciñas. Moitas gracias, Jacobo. Something stupid can happen every day. It's not unusual to feel it in the air. I got it, you got it, we got it, oh yes, and I say yeah. The only one that stays in my head. When I'm with you, when I hear you, when I see you, when I smell you, I say yeah. The only one that lights upon my head. I say yeah. I'm sure that you're my longest soulmate. Oh, I test my speech over and over again, but at last when you get here, nothing else between my ears. Yeah, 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 it's the only word we can shoot out when I'm with you. Yeah, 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 I forget all those important things I thought I said. Yeah, yeah, I wonder if you can feel real love, feel how the voice feels when we act together near. Oh, something stupid can easily cloud your mind. I see your face in the mirror on a set of mine.